agora me imagino, a ver, tuve problemas técnicos, non fun capaz a poñer a tablet, hubo aquí un problema, e non fun capaz nin a conectalo, nin con Bluetooth, nin poñendo os, os datos compartidos, nin nada, non fun capaz, pero bueno, volvo ao teléfono que agora fun capaz, si alguén aparece, pois ben, e se non, pois claro, entendería tamén que non estuverades media hora a esperar por min, media hora intentando. É un tan casurra que non fun capaz de poñelo. Joe. Bueno, pois eso, a ver se algunha de vós quedou esperando aquí media hora. Ai, bueno, si, alguén si que alguén si que hai. Non me encontrabas, Ana, porque non fun capaz a poñela. Hubo aí como un cruce de raro entre a tablet e o teléfono e non me deixaba volver a poñer o directo, nin ca tablet nin co teléfono. O sea, ai, aquí estou, aquí estou. Ha dicho hola, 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 que tal, Marta? Que rabia me dá, de verdade. Non sabedes o que vos agradezo que sigades aí. O sea, que mérito tendes. Tendes un meritazo estar aí a esperar por min. Media hora botín intentando, hasta pedín axuda. Dios mío, víneme axudar aquí que non sei que pasa. Non me encontrabas porque, Monse, foi culpa miña. Bueno, culpa miña tampouco, porque non sei que... Como vos dixen, estábamos sin luz. E ao chegar a luz e empezar a conectar, compartindo os datos, tiña o Bluetooth, encendeuse a tablet, conectouse ao da casa e fixo cortocircuito. Non están preparadas as novas tecnologías para a miña ignorancia, pasan as cousas que pasan. Bueno, pois nada, eu estou aquí, o malo de todo isto é que non vou a ver, non vou a ser capaz de ler tantos mensajes como quixera. Na tablet son capaz de ler como toda a fila do lado e podo ler ao mesmo tempo pois 10 mensajes ou así. Aquí só podo ler de un en un. Así que pido paciencia porque non vou a ser capaz a contestarvos nin a ler todo o que me escribades. É impossible, non é posible. Entón, bueno, pois eso, non me preocupo, eu xa non me preocupo, pero doume moita rabia. Pois eu acabo de vir da horta, ves, Jesús sí que sabe, Jesús chega cando ten que chegar, chega cando o directo está disponible xa para poder velo. Acaba de vir da horta, a primeira pregunta xa sin quentar, así xa sin anestesia nin nada. As ramas da poda das tullas podo as poñer de acolchado ou compostar? Sí, podes, pero, ollo, si... Isto vai para todo o mundo porque me parece super importante o que me está preguntando Jesús, porque hai moita xente que usa de acolchado, que é normal, a ver, cousas que cortou da horta, non? Neste caso son tullas, que é un tipo de arbusto que fai xerre, non? Supoño que vos dades conta de cales son. Que é o malo das tullas? Que se manteñen verdes despois de estar cortadas, mantéñense verdes moitísimo tempo. Podese manter verde casi todo o verán. Que pasa cun acolchado demasiado verde? Que o problema é que lle vas a dar cobijo, abeiro, a lesmas, babosas, caracoles, caramechas e todo bicho viviente que está buscando humedad. Ti imagínate, ti acolchas cunha cousa como son as tullas. O sea, o que queres lograr que é unha protección da terra de cultivo para que non lle incidan moitos rayos de sol, para que non a agua da chuvia que aínda está por vir, que aínda estamos na primavera, aínda maio é tolo, e aínda falta moita agua por vir, que non incida de unha maneira tan directa na terra. E está ben. O malo disto é que ca humedad e con un acolchado verde vas a dar abeiro a todos eses bichos. E se xa tes na túa horta un problema dese tipo de bichería, vas a notar unha incidencia maior nos teus cultivos de limacos, de todo tipo de lesmas, babosas, caracoles e caramechas. Agora ben, se queres acolchar con iso, non poñas demasiada capa, por culpa de que vas de ofrecer abrigo a moitos dos bichos.
pero para a composteira sí que se pode compostar. Que pasa? Que na composteira temos que pensar sempre, cando queiramos facer compost, temos que pensar en capas. Capas de seco e capas de verde. E as capas non poden ser máis gordas que isto. Ni unha ni outra. Porque senón vamos a ter problemas de frenada de compostaje. Si botamos demasiada materia de ramas ou demasiada materia seca, o que se lle chama carbono, falando da composteira, cando falamos de capas, falamos de carbono e nitrógeno. Carbono serían as partes secas, leñosas e ramificadas que lle vamos a botar. Todo o verde sería o nitrógeno. Verde, estiércol, frutas e así, eso sería o nitrógeno, a parte verde. E temos que pensar en capas finas. Que pasa se cortamos os setos todos das tullas e botamos toda a composteira, que é unha capa demasiado alta de unha sola cousa. Entón, hai no que ter ao lado da composteira e ir como collendo cando vayas botando outras cousas. O compost, canta máis variedade teña, mellor, porque vais a descompoñer moito mellor, moito máis rápido, e os microorganismos, que son os que descompoñen realmente toda a materia canta metes nunha composteira, son os microorganismos e os bichos descompoñedores, lesmas, babosas, caracoles, sempés, bichos bola, todo tipo de bichos que hai nunha composteira. Vou coller un pañuelo. Entón, que teño un pouco de alergia, unha rabia. Nusca, tes o reloj parado? Non teño o reloj parado. Fátima. Non, Fátima, é que se ve ao revés. Claro, porque está como con efecto espello isto, que nunca sei como se lle quita. Pero teño que miralo, pero o teléfono teño con efecto espello. Entón, non é que sean as 7:25, é que son as 9 menos... que me apalí, 9 menos 25. Estaba difícil volver a encontrar o directo, perdón. 82 personas e solo 37 me gustas. A ver, facedelle caso a Conchi e dadelle ao me gusta, que non vos costa nada. E para min vale moito. Así que, porfa, idelle dando aos me gusta, que non se vos olvide, que eu sei que é porque se vos olvida. Pero, bueno, yo tengo una compostera y le pongo césped y todo lo de casa, de frutas, verduras, lo hago bien, gracias. Manuela, lo haces genial, o sea, si echas todo que se bota nunha composteira é materia vegetal. O que pasa que se queremos ir un paso máis alá, saber máis sobre composteira, saber como facelo ben para que a composteira non teña problemas, pois temos que empezar a pensar en capas. Espera. O sea, que temos que pensar en poñer capa de verde e capa de seco, e capa de verde e capa de seco. Xa non vos digo máis, pero polo menos ao 50%. Se pos unha capa así de algo seco, de palla, de folla, de viruta, de ceniza, unha capa así de verde, non unha capa así de erva recién cortada, porque a erva recién cortada o que fai é pudrir. Cría demasiado calor porque ten moito nitrógeno, ten outra maneira de combustión, ten outra maneira de empezar a descompoñerse e cría moito calor e fai unha pudrición. A ver, unha pudrición é un tipo de descomposición, pero non é o que queremos. Nós non queremos que a composteira pudra, queremos que os bichos descompoñedores descompoñan a materia en partes tan pequeniñas que lle sea asumible para as nosas plantas. Ese é o que se busca nun compostaje de 10. Pero, bueno, non o faz mal. Ningún compostaje está tan mal feito como para dicir mima, iso non vale para nada. Así que está ben. Hei de intentar facer un vídeo explicando ben o das capas das composteiras para facelo ben. Problemas que se poden ter nunha composteira, como solucionalos, por exemplo. A ver, que nos di Lucía. Hola, Nusca. Lucía, a fillada.
Ola, Nusca, gustaronche as fotos das flores que che mandei? Home, claro que me gustaron moitísimo, está seguido a plantar. Moito traballo esta muller, está seguido a plantar. Hoxe plantou lechugas, moi ben, xa che mandarei máis fotos, bicos, moi ben. Así me gusta, Lucía, plantar lechugiñas. Tes que plantar lechugas casi cada 15 días, 2 ou 3 lechugas solo. Non fai falta plantar unha dúcia delas, porque iso é unha barbaridade. Pero 2 ou 3 cada 15 días está genial. Eu agora non podo entrar no directo pola tablet. Pois síntoo moito, María, pero é cousa miña, o sea, hubo un problema aquí técnico que intentei solucionar como puden e estou aquí a duras penas. Despois mirarei que problema teño non sei, co wifi, ca tablet e así, pero síntoo moito. Si, a verdade que eu tardei en volver a encontralo. Ai, xa o sinto, Beli. O llegamos un pouco tarde, pero llegamos. María Nieves, non tes nin idea. O sea, chegastes en tempo. Porque acabamos de entrar casi todos agora mismo. Gracias polo remedio para as formigas. Funcionou bastante ben. Que contenta que din, Vane. Non sei cal deles che din, porque dependendo de cal sea o cultivo, pois hai que dar un remedio ou outro. Pero bueno. Hola, Ricardo, que tal? Moi boa tarde. Te perdí hasta este momento, no podía entrar en el directo. José Luis Rivera, pues gracias por seguir intentándolo y bienvenido. Aviso que foi un problema meu, técnico, bueno, de que non tiña luz e a wifi e tal, e volveuse todo como loco. Costou mucho volver a entrar, pero ya lo conseguí. Hola, María Luisa. Por iso hai poucos me gusta, claro, porque a xente entrou antes, doulle ao me gusta, e ao mellor agora pensa que non hai que volver a darlle. Así que, pero si, xentiña, tendeslle que volver a dar ao me gusta. E bueno, vamos allá, vamos alá, ahora ídeme facendo algunha pregunta, que vou estar atenta, xa vos dixo, vaime a costar moito ver as preguntas porque teño un espacio así de diminuto. O teléfono é moi limitado para facer directos, non é o mellor, pero eu prefiero estar aquí que non facelo. Así que imos alá cunha ronda de preguntas. Inés, chorando, dime cal é o remedio. Eu teño de todos colores e tamaños de formigas. Cosas del directo. Inés, tesme que dicir en que zona tes as formigas, en donde están, porque dependendo en que cultivo as teñas ou en que terreno, podoche dicir unha cousa ou outra, porque as formigas son moi puñeteras. Temos que pensar que viven debaixo da terra e aí levanos ventaja, porque son máis listas que nós, móvense no seu hábitat que é debaixo da terra, e nós debaixo da terra non valemos para nada, non sabemos estar. Entón, hai que actuar dunha maneira ou doutra, dependendo do que teñas. Ola, Nusca, unha pregunta. As tomateiras e as pimenteiras, podo poñerlle acolchado con herba seca? Un saludo. Mira, pois, eu non son amiga para nada de poñer acolchados artificiales, quero dicir, mortos, quero dicir, acolchados mortos, pero entendo que se tes unha terra non moi agradecida, se tes problemas con chuvias fuertes ou que che apelmasan moito a terra, ou que o sol lle queima moito e non tes o tempo suficiente porque o teu traballo non che permite de estar na horta atendendo para regar e tal, entendo que queirades poñer acolchados. Pero se vamos a escoller o millor dos peores acolchados, sería palla seca, que é o que quere poñer Mari Carme. É mellor poñerlle erva seca ou palla seca, que é como quería facer Jesús, creo que era, de poñerlle tullas. Non por nada, senón só por evitar aínda encima outra plaga máis de caracoles, porque calquera cousa que poñamos verde vai a proporcionarlle abrigo aos caracoles e vanse a quedar ali no bancal para salir de noite a comer a lechuga e de día métese no acolchado ese verde que poñedes. Despois outra cousa, o acolchado verde, cando cortamos erva, podería ser bo, pero non o é, porque se poñemos máis que 2 centímetros, unha capa de máis de 2 centímetros de acolchado
no medio das nosas lechugas, fabas, lentellas, dadevos conta que hasta agora os cultivos están aínda empezando a cuajar. Non hubo moi bo tempo e ninguén ten os pimentos de medio metro xa. Entonces aínda están empezando como a cuajar, se lle poñemos moita capa de herba recién cortada, esa herba, por naturaleza, vai a empezar a descompoñerse. E ao descompoñerse con tal cantidad de nitrógeno que ten, vai a formar moito calor. Cando digo moito calor, de 40 grados para arriba, ben, aínda que sea unha capa así, porque a descomposición da herba verde cortada forma moito calor, moitísimo. E podemoslle facer unha cama quente, sin querer, aos pimentos e as lechugas que aínda non teñen as raíces bastante fuertes como para soportar, aínda encima do sol de arriba, o calor que lle estás poñendo por abaixo. Así que se tuvera que escoller un acolchado dos que non quero, escollería palla seca ou herba seca. Yo pensaba que ya había empezado la fiesta e veo que lleguei a tempo. Chegaste a tempo, Elvira, totalmente a tempo. Aquí te puse mi like. Gracias, Clemente. Gracias polo like. Cada canto tempo se pode botar os lixiviados de miñocas? Vai a depender de moitísimas cousas, sobre todo de como estea feito ese lixiviado, porque eu sei como fago eu o meu. O lixiviado ten que estar, ti cando o quitas da vermicomposteira, non é este color, o sea, ti imagínate, é traslúcido, podes ver a través del, e o color é como o do Nestí, é que eu teño comparado totalmente ao Nestí. Se o teu lixiviado ten color Nestí, é así parecido ao Nestí, sin promocionar marca ninguna, ese tipo de lixiviado que está ben feito, que non ten residuos, que non ten hongos, que non ten varolo flotando, que non ten cousiñas blancas, que non ten hongos redondos flotando por arriba, que non ten tampouco residuos de humus nin repouso, ese lixiviado pódelo usar unha vez á semana ben. Pero, ollo, esta é unha maneira moi importante cando queirades aplicar calquera tipo de fertilizante líquido ou se tendes, por exemplo, moi pouquiño humus de lombriz e queredes botarlo a toda a horta e non vos chega porque só tendes así un puñado, unha maneira como de estendelo ben por todo é botando ese humus en un caldeiro cheo de agua, facer como, e desfacelo, é como se for un té, pero claro, ti non podes botar ese té de humus directamente na raíz da planta se a planta está en terra seca. Entón, cando queiramos aplicar calquera tipo de fertilizante ou de abono líquido a unha planta, dame igual que sea de interior, que sea unha planta que está xa en agua, porque até en agua hai plantas que se conservan ben en agua, ou dame igual que sean macetas, ou que sea para botar en ou que sea para regar a horta. O primeiro que hai que facer é mollar a terra, o sea, humedecer a terra e despois botar ese compost líquido ou ese humus líquido ou o que queiras líquido, pero en terra mollada, porque vos pensade, está unha planta aquí plantada, non? E resulta que hai 3 días que non regamos, hubo nordeste e quentou o sol bastante, esa terra está totalmente seca, todo o que lle botes a esa planta vai a absorbelo inmediatamente e podelle resultar demasiado fuerte e pode conter moitas sales minerales e vaise a deshidratar a planta. O sea, cando dicimos, botiñe moito abono e queimouseme a planta, realmente non é que se queimara, realmente o que está pasando aí é que se deshidrata por osmosis, porque salen, a agua que ten as células sale para a parte donde nós botamos a agua con moitas sales minerales, o sea, que a planta deshidrátase. Para evitar isto, primeiro regar e despois aplicar ese fertilizante húmedo, ese fertilizante líquido ou ese humus líquido de lombriz. Así que cada canto tempo se pode botar. María, mirad, supoño que é un humus que está ben feito, así que ven unha vez á semana sin problema ningún.
Clemente desde California danos as buenas tardes. Manuela López dinos, Nusca, yo vivo en Lleida y no encuentro el bicarbonato potásico por ningún lado. ¿Dónde lo compráis? Mira, Manuela López, vou a tomar nota. Esto. Manuela López, siendo de Lleida, si tes Instagram ou Facebook, porque vouche a poñer un enlace de Amazon para que o podas comprar. A ver, aquí, de tanto darlle a lata ás tiendas daqui de arredor, agora non é tan difícil de encontrar. Fai uns anos era casi imposible. Vanche a mandar a compralo á farmacia, pero na farmacia resulta carísimo, carísimo, e non vale a pena. Entón, vouche a mandar un enlace, vouche a buscar un de bo precio, vas a ir a mirar as historias, tanto de Facebook como de Instagram, que che vou a poñer un enlace ali. Bueno, para ela é máis para quen queira. O que pasa que, cando se pon un rilo ou así, non permiten poñer enlaces, non sei por qué, e dame un montón de rabia, porque eu quería axudarvos desta maneira, pero é que non me deixan. Entón, só pode ser a través das historias. Tamén o podería poñer en algún vídeo meu de YouTube, pero claro, depois terías que encontrar o vídeo e sería unha lata. Pero prometo que ao acabar o directo en apenas 10 minutos, Manuela, de Lleida, voy a ponerte el enlace. Así que vas a historias cuando acabe el directo y vas a comprarle el bicarbonato potásico. Fernando, buenas tardes. ¿Y como fertilizante foliar? El qué? Como fertilizante foliar pódese utilizar o humus de lombriz. Claro que sí. Tes que facer un té, o sea, tes que diluílo en agua e despois filtrar moi ben esa agua para poder aplicalo con un flux-flux, porque os flux-flux atáscanse moi rápido, pero sí que se pode aplicar de maneira foliar fertilizantes, calquera, non ten por que ser só humus ou lixiviado de miñocas ou así. O sea que as follas de todas as plantas teñen nas súas follas como unhas válvulas así, con esta forma así, como se foran labios, bueno, microscópicas, que nós non as imos a ver, que se chaman xilomas, creo, que se chaman, creo que son xilomas. Bueno, que ao caso que dá igual, que a planta abre e cerra a súa voluntad. Si necesita, abre, e se non necesita, non abre os xilomas eses, non? E a través deses xilomas, se os collemos abertos, pode introducírselle un pouco de fertilizante foliar. Pero moita xente pensa que unha planta aplicándolle sempre fertilizante foliar, que a planta que o vai a absorber. Iso non é así, porque a planta abre e pecha estes xilomas, creo que non me dou conta de como é. Pero bueno, que po caso que é igual. Esas aberturas que ten nas follas, que son microscópicas, si cando aplicamos o fertilizante foliar están un pouquiño abertas, por suposto que sí, que lle vai a ir para dentro para a planta e vai non poder introducir na súa salvia e vai ir para dentro. Pero nós nunca imos a sabelo si están abertos ou si están pechados. Pero ti non tes por que deixar de intentar facelo. Quero dicir, mal non lle vai a facer. Sempre hai que ter en conta de non aplicarlo demasiado fuerte, de ver que produtos lle botamos, porque as follas son moi susceptibles a queimaduras, sobre todo ao mediodía. Se lle botamos ao mediodía, pódense nos queimar. Entón, pois, eso, cuidado. As miñas vermis son idénticas ás túas, que che copiei. E si, é como nestí, e non ole a nada. Entón, telo perfectísimo.
así non olea nada, está perfecto. Genial. Eu teño directo raro, non podo mirar os mensajes ao mesmo tempo que escoito. Ai, que raro. Quen sabe o que estou facendo mal? Por certo, eu comprei bicarbonato en Amazon. Non sei se estás facendo algo mal ti, Monse, posiblemente fora eu que, bueno, isto foi unha desesperada para entrar no directo e non deixarvos solas hoxe, que me daba rabia, pero a culpa foi dunha cousa técnica miña, porque eso, non había luz na casa, non entraba co Bluetooth, tuven que compartir os datos meus, cando chegou a luz entrou o wifi, e hubo unha serie de catastróficas desdichas que agora non permite que o directo sea bonito como sempre, así que sinto moito, creo que foi cousa miña. Na farmacia tampouco, por aí, na zona de Redondela, nin nos Agros, arrea. É que desde logo... Bueno, pois Celi e compañía, vos a dicir unha cousa, tan pronto como acabemos o directo, colles e vas mirar as historias que vou a poñer o enlace do bicarbonato, prometido, en nada, en 5 minutos, mira. Dinos Nieves, as miñas cebolas teñen as ramas caídas e retorcidas. Podo cortarllas? Cando plantaste o cebolo? O sea, pode pasar varias cousas aquí, A ver, cando as cebolas retorcen as follas, pode ser por varios motivos. Un deles é un virus, pode ser unha viriosis da cebola, que tamén é común, pero é máis común plantástelas moi cedo, ao mellor a finales de febreiro ou en marzo, porque é máis común cando a temperatura é moi alta, fai demasiada humedad, e agora non están as temperaturas tan altas como estaban o mes pasado. Pero, bueno, se tes cola de cabalo, cousa que non sei, podeslle botar cola de cabalo, que non lle vai a facer mal ningún e vai a beneficiar, e vai a fortalecer, e se ten algún tipo de hongo, que non o sei porque non as vexo, non sei se ten algún polvillo, se ten algún tipo de mancha, non sei. Entón, planteunas en marzo as cebolas. Moi ben, Nieves, por poñer esas interrogantes en rojo, porque como que me chaman a atención. Plantounas en marzo. Posiblemente teñan ambas cousas, ao mellor, E non sei se ao mellor pasaron tamén algo de estrés hídrico, digo, se pasaron tempo sin regalas mentras eran pequeniñas ou así. Nieves, se tes cola de cabalo, infusión de cola de cabalo. Si... xa son as 8. A chispas, xa son as 9. Porque xa Lucía me está dando biquiños. Se tes cola de cabalo, genial. Se non, podes facer un purín de ortijas. E se non tes ni unha cousa ni outra, ten que ser un remedio máis inmediato, podes intentar botarlle leite con bicarbonato e contrampealo con un pouco de cobre con cal. O sea, non sei se che sona o caldo bordolés, pero é unha especie de caldo preparado que xa ten cobre e ten cal, entón o sulfato de cobre non é tan dañino e está recomendado para a agricultura ecológica. De todos os xeitos, eu faría igual un purín de ortijas e iría contrampeando. Cada 5 días botaríalle o cobre, porque non o podes botar máis que 3 veces ou así, en toda a temporada, pero se o botas cada 10 días e no medio lle botas o purín de ortija, vai a ir moi ben. Bueno, se tuveras cola de cabalo, xa sería genial. Este ano, dinos la opinión real, este ano experimentei poñendo de compost na terra e poñendo... Este ano experimentei poñendo compost na terra e poñendo plástico, e de momento as plantas están medrando ben. O medo que teño é que non agarre ben a raíz no compost, e un día de vento doblen. Plantar directamente en compost sempre pode surgir algún tipo de problema, porque o compost, se o tes ben feito, non hai problema, se está ben compostado, non hai problema, pero a min gustaríame que empezarades a pensar que o compost tarda en facerse un ano, como mínimo.
Non eses compos que se fan en 2 meses ou 3 meses, que están aínda a medio descompoñer, que están a medio pudrir, que teñen aínda ovos de bichos, de escarabajos, de bichocos, despois de tal, que despois veñen os problemas, que despois poñédelo nos cultivos e despois desaparecen vos as cebolas, tendes gusanos debaixo da terra que vos cortan as lechugas, que vos cortan o cebolo, que quedastedes sin puerros porque hai un bicho que vos los come, que tendes eses gusanos negros rosquilla. O compost ten que estar moi ben madurado, ao igual que calquera tipo de estiércol, o sea, moi ben. Debería de ter un ano, así que cando queirades usar compost directamente nun cultivo, aseguradevos que estea ben maduro, o sea, que unha composteira ten que ter un ano. Eu, as miñas composteiras, vasinas, pois non sei, ao largo de febreiro e de marzo, vasinas para poder botarlle aos bancales, non? Para volver a fertilizar e poñer a terra ben para poder plantar. E son casi un mes antes de empezar a plantar o plantío de todo o verán, o sea, deixando que aínda atúe ben na terra. Quédame unha composteira por vaciar, porque a quero agora para medio do cultivo, non? Para o mes, para agora para junio ou así, vaciareina para darlle como un extra de fertilización e de novedad ás plantas para que non queden sin alimento. Pero eu as outras composteiras que vacín agora en febreiro ou marzo, non sei, bueno, ao largo deses meses foi cando as vacín, hasta o ano non volvo a vacialas, e estou continuamente botándolle materia orgánica todo o ano, todos os días boto materia nesas composteiras, pero hasta dentro dun ano non volvo a utilizala. Que máis? Bueno, pois nada, as formigas teñoas no xardín e no invernadero, teñoas en todos os lados. Madre mía, Inés, vamos a ter que dar un remedio potente. Bueno, un pouco atropellado el directo, xa. Pero un placer como sempre, Luz, que preciosa comunidade. Feliz semana. Moi feliz semana tamén para todo o mundo, para vós tamén. Outro que non atopo é a cola de cabalo, aínda que preguntei hoxe na feira de Mondariz. Vale, Celi, pois mira, agora mesmo acabo directo, e o primeiro que vou facer vai a ser poñerme a buscarvos a cola de cabalo e máis o bicarbonato potásico. Non o compredes vós en calquera... Eu vou intentar compralo como se fora para min. A cola de cabalo líquida eu non lle teño confianza ninguna, así, cero patatero, cero, porque eu prefiero que a fagades vos na casa, infusionala na casa, e vou na intentar buscar seca, pero de confianza, a ver se encontro algo. E o bicarbonato potásico mismo, que non vos metan sódico. Vou intentar buscalas de bo precio e poñovos os dous enlaces ahora mismo nas historias, tanto de Instagram como a do Facebook. Así que, mira, son de 160 personas. Seguro que non vai a haber para todas, porque cando hai un produto destes acábase, pois cando se agote buscarei outro. Así que as primeiras que vayades a compralo, pois serán as que o encontredes, e as demais persoas posiblemente este produto está agotado, porque en canto venden 10 ou 12 paquetes, xa quedan sin el. Non sei os de Amazon como se organizan para ter tan pouco en stock, pero teñen moi pouquiño. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, mándovos un biquiño moi grande, vou a mirar eso para vos mandar agora mismo, nada, que está como los juegos del hambre, o primeiro que chega, compro, e o outro, cando se agoten, avisádesme, que xa vou eu a buscar vos outro, así que me ofreza a min confianza, que me parece a min bo. Xavier, hola, non, hasta o jueves que ven. Gracias pola túa... No, gracias pola vosa paciencia, Celi, de Extremadura. Moitísimas gracias. Celi, por favor, non quero deixar pasar este directo sin darche a enhoraboa. Mi madre, que troncos de suculentas. Vos sabedes cando a alumna supera a maestra? Pois Celi metinlle o gusanillo no corpo de comprar suculentas e agora teno así, por vena, comprar suculentas e ponas todas en cañotas vellas, podres, furadas e quédanlle
bonitísimas. Enseñaronme unhas fotos esta semana na radio, que, bueno, que puxen no programa da radio que tendes aquí no canal, e puxen as fotos de Celi. Ai, por Dios, preciosas, Celi, preciosas. Bueno, pois nada, grasiñas, Alicia Pérez, Viquiño, Ivette, gracias, feliz semana tamén para toda a xentiña que estades aí. Que comunidade máis bonita teño, Dios mío, que orgullosa estou de vós.